Hola, chamome Mateo e eu recomendo este libro. Titúlase Team Nico, reto de ser youtuber. Escribí uno Vanessa Scott, a ilustradora é Vanessa Scott tamén. É de letra mediana, ten varios dibuxos e vai de un neno que conta como pasou cando grabou os vídeos para o canal de YouTube. Este libro recomendo para nenos e nenas de 8 anos.